Luís Ángel Sánchez Pereiro, coñecido como Los Pereiro, naceu o 16 de febreiro de 1958 en Monforte de Lemos, Lugo. De familia procedente do Incio, estudou no Colexio dos Escolapios de Monforte, onde transcorreron os seus primeiros anos de vida, xunto cos seus irmáns, Xosé Manuel e Inés. Con tan só 15 anos xa comezou a escribir e con 17 marcha a Madrid a continuar os seus estudos, onde comezou Ciencias Políticas e Socioloxía. No 1975, volta a Monforte e ponse a traballar co seu pai, na empresa familiar, adicada ao vidro. Logo dunha tempada traballando en Monforte, regresa a Madrid para estudar lingua inglesa, francesa e alemán. Alí, acompañado polo seu irmán Manuel Pereiro, Antón Patiño e Manuel Rivas, funda a revista Loia, da que só se editaron 4 números. Era unha revista editada en galego, exemplos de poesía moderna. En 1981, Los foi un dos gravemente afectados pola intoxicación do aceite de colza. Trasládase a vivir co seu irmán a Coruña e gaña o seu único premio, o de poesía O Facho, co poema Atrocity Exhibition. Entra en contacto con outros grupos de poetas, entre os que figuraban Xavier Seoane, Francisco Salinas, entre outros, e participa en varias antoloxías colectivas, como De Amor e Desamor 1 e 2. Comeza así as súas colaboracións na revista La Naval, a que chegará a formar parte do seu consello de redacción. Escribiu na revista Luces de Galiza, na que, un ano máis tarde da súa morte, publicaron os 8 primeiros capítulos da súa novela inconclusa, Náufragos de Paradiso. Tamén traballa como traductor do alemán, francés e inglés, de dobraxe de cinema e de televisión. En vida, Lois Pereiro só publicou 2 poemarios, un no 1992, Poemas 1981-1991 e outro no 1995, Poesía último de amor e enfermidade. No mesmo ano da súa morte, no 1996, sae á luz Poemas para unha noia. Aínda que enfermo de sida, finou na Coruña o 24 de maio de 1996 por causa do envelenamento por aceite, xusto o mesmo día que se coñeceu a sentenza do caso Colza. Vela aquí un parágrafo dun dos seus poemas, gravado en pedra na súa tumba en Santa Cristina do Viso, no Incio. Cuspídeme en riba cando pasedes por diante do lugar onde eu repouse, enviándome unha húmida mensaxe de vida e de furia necesaria.